Bueno, hoxe etapa 10, a verdade que día super largo e duro. Comenzábamos cun enlace moi cedo ás 5 da mañá de 220 km. Despois tivemos a especial de 374 km. A verdade que a primeira parte paseime moi ben porque era super rápida, demasiado rápida, quizás é perigosa, pero bueno, a verdade que divertida. E despois a segunda parte da especial, pois a verdade que sí que foi un pouco máis moito polbo, unhas zonas de montaña onde nos pillaron a última, nos últimos quilómetros os coches, e a verdade que todo o tempo nunha nube de polbo é moi perigoso tamén. Pero bueno, contento tamén ca etapa, seguimos un pouco a dinámica destes días de ir mellorando pouco a pouco, creo que 73 da etapa e tamén subindo algún posto na clasificación xeral, eso que hoxe pois tamén sigo un pouco que estas as molestias físicas que teño no brazo. Pero bueno, ben contento. Mañá a etapa 11, como quen dice, a última gran etapa antes do final do Dakar. A ver que tal se nos dá mañá. Mañá, xa vos vou contando.